A actividade principal de Cariño, que é unha población que está nunha península, un pueblo de pescadores, é evidentemente a actividade pesqueira e a conserveira. Evidentemente as circunstancias xa non son as mesmas que había fai anos, entonces agora estáse decantando por novas actividades como é a apertura dun novo polígono industrial, o sector servicios e a hostelería, co turismo que nos meses de verao é máis fuerte, a actividade máis fuerte que a que conta ahora mismo Cariño. A Conserveira Pureza empezou no ano 94, a creou o meu avó, continúa a traballar como sempre, de maneira artesanal. En Cariño é un pobo que había moitísimas conserveiras. A lo largo de toda a historia, houve 100 e pico de fábricas. Xuntas traballando xuntas, que eu recordo nos anos 60 e 70 había 20 e pico de fábricas traballando xuntas. Agora só quedamos dúas. Aquí a xente nova marcha, estudiar toda fora, porque ademais xa ten que ir traballar fora, aquí non hai traballo, o mar pois non funciona, xa hai bastantes anos. En Cariño vaise todos, se dan porque aquí non hai tampouco traballo, non hai moito futuro e estamos moi lexos de todo, moi longe de todo, malas carreteras, malas combinacións con todo. A xente, a maioría aquí vaise para a Coruña, por así, a cidades grandes, Ferrol, a Coruña. Fixemos tamén unha marca Amieiro de conservas vegetais. Traballamos con fruta e verduras daqui da zona. Bueno, nosotros dedicámonos a unha actividade de intermediación e promoción de viviendas. Se eliximos este sitio foi precisamente polo cuidado que aquí se ten coa protección do medio ambiente. Temos un 75% do término municipal protegido e nosotros queremos que a nosa actividade principal, que é a promoción e construcción, como xa dixen antes, este encauzada no mesmo senso, é dicir, calidade de vida, calidade de construcción, combinando o que é o negocio por un lado e por outro lado o que é a conservación na que estamos profundamente implicados. O que pode supoñer o turismo en Cariño, pois, dado que a actividade pesqueira, conserveira e demais están en crisis non solamente en Cariño, sino en todas partes, creo que pode ser un factor revitalizador desta comarca. Aquí o turismo é un turismo de xente que ven a descansar, matrimonios, xente maior, con fillos. Normalmente son de fora de Galicia, é xente que ven escapando da masificación, xente que busca medio ambiente, xente que ven a buscando calidad. Non é o comprador de a pé de playa, como pode suceder no Mediterráneo. Varios pubs, discotecas, hai bares, a xente xove sale. Bueno, nós aquí empezamos a traballar en febreiro deste ano. Tentamos ter unha programación habitual, estable, ter concertos todas as semanas, que a xente sepa que pode vir aquí todas as semanas e atopar música en directo. Temos unha población que baixou dos 5.000 habitantes e prevese que nos próximos anos pois volva a recuperarse esos 5.000 habitantes e se incrementen, porque suporía tamén que volveríamos a recuperar categoría administrativa neste ayuntamiento. Por lo tanto, todos estamos tirando no mismo sentido. Bueno, a parte da ría maravillosa que temos, que parte ademais os dous mares que temos aquí no norte, temos os acantilados máis altos da Europa continental, onde está o faro, é unha vista preciosa. Temos a garita de Herbeira, que son uns acantilados fermosísimos, preciosísimos de ver. O que queríamos facer aquí pois era que aquí houbera algo, que a xente non teña que marchar fora,